de novo. Sabías que en Cangas hai casas tan estreitas que se medían co ancho dun remo? Eu son Ana e aquí falo de arquitectura, urbanismo e decoración en Galicia. E na nosa costa, cada vila agocha historias fascinantes como a destas vivendas mariñeiras. Se paseas polo casco vello de Cangas, entre rúas estreitas vas ver unhas casas moi curiosas unhas pegadas ás outras. Dice que se fixeron tomando como medida o ancho dun remo, pero a realidade é moito máis interesante. A vivenda mariñeira é distinta da casa labrega, non hai cortes nin eiras, porque todo xiraba arredor do mar. A planta baixa servía de almacén para redes, cordas, remos e incluso ás veces a embarcación. Na planta superior había unha sala que facía de estar e dormitorio, unha cociña diminuta e uns cuartos minúsculos. Estas casas construíronse entre medianeiras, aproveitando cada metro da vila. Algunhas teñen fachadas de menos de 3 metros de ancho e aí entra a historia do remo. Os mariñeiros usábano como medida caseira para marcar o ancho do solar, convertendo a súa ferramenta nunha especie de regra. Este costume práctico acabou creando rúas de fachadas case rítmicas, todas medidas a remo. Algunhas conservan un elemento moi característico, o patín. Esa escaleira exterior de granito que remata nun pequeno patamal por onde se accede á casa. Se te fixas pola zona bella verás canzorros, balcóns de pedra e argolas para colgar as redes. Todos os detalles que falan dun xeito de vivir no que o mar marcaba o ritmo da vida cotiá. Garda este vídeo para a túa próxima visita a Cangas e mándallo a esa persoa coa que compartirías o paseo. E se che gustan estas historias, ségueme en Mira de Novo para descubrir máis.